Para atopar oliveiras en Galicia hai que seguir o rastro das vides. Implantáronse no territorio ao mesmo tempo coa romanización, pero seguiron cursos distintos ata que as oliveiras prácticamente desapareceron de Galicia por razóns diversas, políticas, económicas e ata eclesiásticas. É curioso, non? A historia sobre todo dos vales do Sil e de Quiroga, donde conta un pouco a historia ou a lenda que como pertencía ao bispado de Astorga e non o de Mondoñedo, pois aí se perviviu, a parte tamén da difícil xeografía, non, que ten esa comarca, pois se perviviu e nunca se interrompeu de alguma maneira ao cultivo da oliveira. Achegámonos a unha desas zonas con tradición oliveira, Quiroga, onde o cultivo das olivas pasa de xeración en xeración. A colleita deste ano está a piques de rematar e o rendemento está sendo desigual polas condicións meteorolóxicas e polos incendios que castigaron a zona este verán. Veu unha primavera algo atípica, unha floración espectacular, pero moito calor despois da floración, o que fixo que se queimara tamén moita flor, e incluso algo que xa empezaba a coallar, empezar a cair. Despois tuvemos todo o brao moi seco, non? Tamén os lumes en certas zonas tamén influenciaron. O sistema de colleita é o vareo mecanizado ou manual, o estilo tradicional. A orografía galega dificulta a introdución de máquinas como se fai noutras zonas produtoras. O traballo cas varas, pois darlle golpes suaves ao olivo e ir tirando estas lonas, pois toda a aceituna. O punto óptimo de maduración é o que denominan envero. Este sería o momento óptimo de recolección, que é o envero, en cuanto empeza a cambiar de verde a morada, a oliva, e aquí, digamos, temos unha oliva madura. Cuanto máis madura, maior rendemento graso vamos a ter, pero digamos que baixamos a calidade do aceite. Cuanto máis tirando a verde, menos rendemento graso temos, pero temos aceites, digamos, de maior cualidade. Das oliveiras pasan directamente ao lagar onde se moen para extraer o aceite. Antigamente facíase cunhas moas arrastradas por animais, pero hoxe en día a cadea enteira está mecanizada desde a limpeza das olivas ata a extracción do aceite. Esa é a primeira parte do proceso de extracción do aceite, a limpeza da oliva. Despois pasa a segunda parte, que sería o batido. A masa ten que, unha vez moída, ten que estar batendo entre media hora e 3/4 de hora a unha temperatura non superior a 27 graus para que consiga rezumar o aceite, e despois pasaríase á última fase, que sería a de extracción. Grazas á incorporación de novas plantacións, calculan que a produción total deste ano ascenderá a preto de 300.000 kilos de oliva moída. A maioría son variedades foráneas, picual e arbequina, pero as condicións do solo e do clima atlántico danlle ao aceite galego unhas características propias. Uns sabores especiais, como é ese sabor do virse extra, a tomateira, a erva cortada, que fan que teña un sabor propio moi completo, non solamente co propio aceite de oliva virxen extra. Entón, eso sí que se nota, e tamén condicionado polos suelos, porque aquí son un pouco diferentes. Aquí temos suelos máis ácidos no entorno do noroeste. Ao mesmo tempo, traballan na recuperación das variedades autóctonas que se conservan nas zonas con máis tradición. O que van a dar son uns aceites cunhas características completamente distintas, non? Lóxicamente, de cualquier outras variedades e de cualquier outra zona de España. Aí quedanos moito todavía por estudiar. Ainda estamos identificando as variedades como para saber un pouco todo o potencial, digamos, dos aceites monovarietales que se podan andar facendo de cada unha desas variedades ou os propios cupás. Xa hai no mercado aceites de variedades autóctonas, a brava e a mansa, pero o camiño para a súa multiplicación e tamén para certificar outras variedades é longo tras séculos de abandono.